Hola, buenas tardes desde el Estadio Multiusos de San Lázaro en Santiago, donde hoxe van a enfrentar a Sociedade Deportiva Compostela B fronte ao conxunto da Sociedade Deportiva Ponferradina, partido correspondente á fase de ascenso a Segunda División B, partido no que estes dous equipos estánse xogando moitísimo con vistas a ese ascenso de categoría. Imos primeiro coas aliñacións dos dous conxuntos. Para este encontro comezamos coa da Sociedade Deportiva Compostela. Vai formar co número 1 a portería Gigi, co 2 Coira, co 3 Juan Cabrejo, co 4 Simón, co 5 Rubén, 6 Manuel, 7 Pibe, 8 Rico, 9 Gelucho, 10 Changui e 11 Baleato. No banco de suplentes estarán co número 12 Fuentes, co 13 Juan, 14 Santi, 15 Roberto e 16 Jorge Martínez. O adestrador, o santiagués Suso Moure. En canto a Sociedade Deportiva Ponferradina, xogará co número 1 a portería David, co 2 Ministro, co 3 Íñigo, co 4 Soto, co 5 Francis, co 6 Alaez, co 7 Vázquez, co 8 Vargas, co 9 Peña, co 10 Lerga e co 11 Fano. No banco de suplentes, co número 12 Lalo, 13 Isidro, 14 Cascallar, 15 Javi de Campo e 16 Ramón. Como adestrador estará no banco Jesús Tartillán, a pesar de que o adestrador da Sociedade Deportiva Ponferradina o coñecido Carrete, que hoxe estará na bancada, incluso utilizando o teléfono móvil para dar instruccións ao seu segundo técnico, a Jesús Tartillán, que é quen se vai sentar no banco, xa que está sancionado Carrete e por iso non pode ocupar esa praza hoxe no banco do conxunto leonés. Dicíamos que vai dirixir o encontro colexiado González Arbisur, axudado nas bandas por Rivero Pérez e Gutiérrez Cuesta, todos eles asturianos. Está xa a Sociedade Deportiva Ponferradina sobre o campo. Aí está Carrete, precisamente do que falábamos antes, que se vai colocar fora, pero dando instruccións ao seu segundo técnico. E falábamos desa situación deste partido importante para os dous equipos, xa que esta mañá o conxunto do San Sebastián dos Reis perdeu ante a Universidade de Oviedo por 3-0. Na clasificación actual estaban San Sebastián dos Reis, Compostela B e Ponferradina empatados a 7 puntos os tres equipos. Agora, pois todo queda pendente do que pueda suceder esta tarde neste Compostela Ponferradina, xa que hai que ter en conta que segue o empate a 7 puntos, pero que algún destes dous equipos, tanto Ponferradina como Compostela, vai sumar, ou incluso os dous, e iso podría deixar unha clasificación xa distinta. Xa é seguro, polo menos, que o Compostela, en principio, cun empate, tería opcións aínda, xa que a semana que ven xoga coa Ponferradina no seu campo, é dicir que agora mesmo tanto Ponferradina como Compostela poden depender de si mesmos. O Compostela gañándose e cun empate no campo da Ponferradina estaría ascendido á Segunda División B para a próxima campaña. Hai moitos seareiros da Sociedade Deportiva Ponferradina nas bancadas, pois prácticamente máis dun centenar, que están dando un ambiente bo o Multiusos de San Lázaro e tratando de arropar o seu equipo, xa que para Ponferradina tamén é importante ese ascenso de categoría para unha localidade como Ponferrada. O Compostela B, que xa estivera a piques de conseguirlo na campaña pasada, segue loitando nesta temporada e agora pois ten unha situación empezable, sobre todo despois de que pinchara o San Sebastián dos Reis. A Universidade de Oviedo non conseguira ningún punto a toda agora no que se levaba disputado desta fase de clasificación e conseguiu esa victoria abultada 3-0 esta mañá ante o San Sebastián dos Reis. O San Sebastián dos Reis, que ten mellor golaveras tanto que Ponferradina como Compostela B, e iso é o que provocaba que o conxunto madrileño dependera de sí mesmo, pero o perder esta mañá agora terá que estar moi pendente
do que fagan estes dous equipos, Ponferradina e Compostela, tanto nesta tarde como o próximo domingo, no que será para este grupo polo menos fase decisiva de clasificación. Canto ao resto de equipos galegos, dicir que esta mañá perdeu o Betanzos por 3-0 ante o Real Madrid C, e iso deixa conxunto betanceiro xa sen ninguna acción para ascender de categoría no seu grupo. Agora estábamos pendentes tamén do Celta B e do Lalín, que comezou gañando ante o Alanxevez, os outros dous equipos galegos que están nesta fase de ascenso a segunda división B. Ainda non salta o conxunto da Sociedade Deportiva Compostela, e veremos lo que sucede, pero debe ter algún problema quizáis coas equipases. A única explicación que lle podemos dar, porque non acaban de saltar os xogadores santiagueses, e si están xa desde aí pois 4 ou 5 minutos os da Sociedade Deportiva Ponferradina sobre o terreo de xogo. Hai que dicir que no palco presidencial de San Lázaro está o presidente da Sociedade Deportiva Compostela, Xosé María Caneda. Tamén está aquí pois o segundo adestrador do primeiro equipo de Compostela, Arquimiro Pérez García, coñecido como Pichi Lucas. Aí está Carrete, que xa dicíamos non pode estar no banco, pero na situación especial de San Lázaro pois está colocado uns metros por detrás do banco da Sociedade Deportiva Ponferradina. E vai dar quizáis desde aí, incluso sen teléfono móvil xa, prácticamente con algún berro podría dar as indicacións oportunas para o seu segundo adestrador, para Jesús Tartilán, que dicíamos é o que se vai sentar esta tarde por sanción de Carrete no banco do conxunto leonés. Pois non acaba de saltar a Sociedade Deportiva Compostela, tampouco o trío arbitral, de aí que pensáramos nesa posible situación final. E destacar no equipo santiagués pois a presencia de Gelucho, que conseguiu 3 goles no último partido disputado polo conxunto santiagués. Eran 4-0 a Universidade de Oviedo e hubo 3 goles de Gelucho, que se estreaba nesta fase de ascenso. Aí está Xosé María Caneda presidindo o palco de San Lázaro, o palco presidencial, e aí está o público da Sociedade Deportiva Ponferradina, desde que entrou no estadio santiagués está animando de unha forma constante o seu equipo. Eso pois quizás vaya a influir no ánimo, polo menos, dos xogadores leoneses, sabedores de que van a estar pois ben arroupados con ese desplazamento da afección de Ponferrada ata Santiago de Compostela. Falábamos da aliñación de Suso Moure coa presencia de Gelucho, tamén de Changui, xogador que actuou o primeiro equipo do conxunto santiagués en varios encontros desta temporada, incluso que chegara a marcar en partidos da primeira división, e que agora está disputando esta fase de ascenso a segunda división B. Pois aí está o público expectante, esperando esa saída da Sociedade Deportiva Compostela, mentres continúan pois facendo exercicios no campo e peloteando os xogadores da Sociedade Deportiva Ponferradina, esperando esa saída ao terreo de xogo do cadro santiagués.
E aí está Carrete tamén un pouco mirando o que pode estar sucedendo. A razón que se nos está dando agora é que houve un corte dun dedo dun xogador do Compostela e que lle están neste momento cosendo dentro da caseta esa circunstancia. Non sabemos que xogador é o que concretamente tivo que ser atendido, pero parece ser que esa é a razón pola que non saíron os xogadores do Compostela aínda o terreo de xogo, porque está sendo atendido un deles por un corte nun dedo. Está recibiendo algúns puntos de sotura e dai que non acabe de entrar o conxunto santiagués no céspede do Multiusos de San Lázaro, que presenta un aspecto extraordinario. Tamén o día acompaña, agora mesmo non fai calor e iso vai propiciar sen dúbida que se poda ver un bo espectáculo. Aí está a saída dos xogadores suplentes da Sociedade Deportiva Compostela, pois que saben que a pesar de estar no seu propio estadio son recibidos con moitos subidos, porque son maioría os xiareiros leoneses no día de hoxe, a pesar de que agora a quen se escoita e os xiareiros do Compostela. Aí está Chuco Barreiro, o xiareiro do Compostela. E o público local esperando esa saída dos seus xogadores ao campo. O partido que se está retrasando xa bastantes minutos con respecto á hora de comezo, que era 7:30 da tarde. E veremos como afecta isto, por lo menos os xogadores da Ponferradina, que xa levan varios minutos aí esperando, coa tensión que se pode estar vivindo nestes momentos no terreo de xogo, sabendo os dous equipos a importancia deste partido. Imos facer un breve alto no camiño e de seguido volvemos cando xa estea a Sociedade Deportiva Compostela sobre o terreo de xogo. Nun momento volvemos de San Lázaro. De novo co que son os 11 titulares dos dous equipos. A Sociedade Deportiva Compostela B, que vai xogar con número 1 Gigi, co 2 Coira, 3 Juan Cabrejo, 4 Simón, 5 Rubén, 6 Manuel, 7 Pibe, 8 Rico, 9 Genucho, 10 Changui e 11 Baleato. En canto ao conxunto da Sociedade Deportiva Ponferradina, xogará con número 1 David, co 2 Ministro, co 3 Íñigo, co 4 Soto, 5 Francis, 6 Alaez, 7 Vázquez, 8 Vargas, 9 Peña, 10 Lerga e 11 Fano. Aí está o sorteo, o trío arbitral, que está composto por González Arbisur como colexiado principal, axudado nas bandas por Rivero Pérez e Gutiérrez Cuesta, todos eles do colexio asturiano. O xogador que tivo que ser atendido na Sociedade Deportiva Compostela foi Baleato, dese corte no dedo, que eso foi o que provocou este retraso no comezo do partido. Baleato, que xa está co resto dos compañeros, aí o teñen imaxe sobre o campo, aí está a man onde foi atendido, o dedo onde foi atendido, recibindo puntos de sutura, xa dicíamos, polo que non comezou ata este momento este partido entre a Sociedade Deportiva Compostela B e a Sociedade Deportiva Ponferradina. Xogando o cadro leonés, ese balón que vai tratar de cortar a defensa do Compostela por medio de Coira. Coira, que meteu o pelotazo, e o balón que saiu pola liña de banda, saque para o conxunto da Sociedade Deportiva Ponferradina. Equipo de Carrete, xa dicíamos que hoxe está no banco Jesús Tartilán,
ante a sanción de Carrete. Ministro meteu ese balón que foi para Juan Cabrejo. Changui, aguanta Changui, deixa para Baleato. O recorte de Baleato. Tocou atrás esa pelota para Pibe. Corta Pibe, quere facelo, non pode porque levou o balón a Ponferradina. Ainda que recupera o conxunto santiagués. De novo Pibe. Pibe busca un apoio en curto con Rico. O balón de Rico. La banda para Juan Cabrejo. Baleato loitaba por ese balón. Saque de banda favorable a la Sociedad Deportiva Compostela. Saque de banda para o cadro santiagués. Vai no facer Juan Cabrejo. Por la banda izquierda buscou a Baleato. Baleato aguanta a entrada de Ministro. Ministro xoga en defensa a Ponferradina. Vai esa pelota Rubén. A saída no contraataque da Ponferradina, pero non tiña acompaña Ilerga. Cortou Coira. A recuperación de balón de Vargas, pero en falta sobre Coira. Estamos vendo a repetición da chegada de Coira. E cando recupera Vargas xa houbera falta sobre o xogador do Compostela. E Rubén. Pibe. Coira. Recuperou de novo a Ponferradina. O apoio en Peña. Peña para Laez. Entregou mal saque de banda para o conxunto de Suso Moure. Lembramos a importancia deste partido. Están os dous equipos con 7 puntos. Tamén ten 7 puntos a Sebastián dos Reis, que perdeu esta mañá ante a Universidade de Oviedo. Polo que agora mesmo cunha victoria Compostela collería 3 puntos de diferencia sobre os seus perseguidores e despois viaxa a próxima semana a Ponferrada e ali empatando matemáticamente estaría con eses 4 puntos ascendido de categoría. Efano xoga para o conxunto leonés. De Fano, quiso levalo Vázquez. Pelexa agora Gelucho. Cortou a zaga da Ponferradina. Envío para Peña, carreira de Rubén. Entrou Peña. Deixa pasar Coira ante a presión de Lerga. E o pelotazo de Coira foi directamente fora, saque de banda para a Sociedade Deportiva Ponferradina. Vai facer o centro Íñigo, buscou o toque de algún compañeiro e a pelota saiu, pero pola liña de banda será saque de banda para o conxunto de Carrete. Estamos vendo a repetición. E tocou o xogador do Compostela no despexe. Vargas. Deixa atrás para Ministro, centro de Ministro. Cortou a defensa santiaguesa. E Coira. O pelotazo deste vai para Gelucho. Tocou Soto. Saque de banda para o conxunto local. Compostela que equipo local no día de hoxe, pero polo ambiente a sensación que está dando ata o momento era de que a Ponferradina actúa como local. Iso que hai superioridade en canto ao número de siareiros, pero os da Ponferradina están animando moitísimo e chegaron pois os bombos e un pouco os ánimos deste desplazamento do público desde Ponferrada. A falta que cometeu un Ministro sobre Juan Cabrejo, falta que sinalou González Arbisur. Son 5 minutos da primeira parte no Multiusos de San Lázaro. Compostela 0, Ponferradina 0.
Saque da falta, vai non facer Changi, directamente buscou o segundo pau. A pelota ás mans do gardameta David. Primeira aproximación do filial Compostela. Gigi para Coira, estamos en la repetición. Como entra Gelucho tamén a por esa pelota, pero anticipación do gardameta David. Fano con apoyo en curto, presiona Coira, quiere recuperar tamén Gelucho. Tocou Soto, o salto de Pibe. Balón para Francis. Cortó una línea defensiva a Compostela. Vargas superou a Baleato. A entrada por detrás agora de Baleato. E o árbitro asturiano González Arbisur que sinala a falta favorable a Ponferradina. Aí está a repetición, a entrada de Baleato por detrás. A caída de Vargas. Estaba dicindo Baleato que fora polo balón, pero o árbitro moi preto da xogada sinalaba falta favorable ao conxunto da Ponferradina. Hai moitos metros para ir para un lanzamento sobre a portería de Gigi. Está Fano. Vai ser precisamente Fano quen buscou a meta de Gigi. Despexou a defensa santiaguesa. Balón para Lerga. Antes si ten a Coira. Fano cortou Pibe. Apoyo en curto con Manuel. Tocou Íñigo. Agora hai Coira e Vargas que recupera a pelota para Ponferradina. El saque de banda para o conxunto leonés. Ya poden escoitar como constantemente o público da Ponferradina está animando no partido. O balón traspasou a liña de banda, está Suso Moure protestando, dicindo que non chegara ese balón a traspasar a liña, e con la repetición da impresión de que conseguiu salvalo Juan Cabrejo. E dai o enfado de Suso Moure que teñen imaxe. Saque de banda que realiza Ministro, busca a Peña, o salto no corte de Rubén. Tocou Lerga para Fano, Fano de novo xoga con Lerga. Gelucho ia por esa pelota. Pibe. A saída agora no contragolpe do Compostela, o pase vai para Changi, a saída de David, atrapando ante a presencia de Changi. E Íñigo, un cambio de orientación de Íñigo, buscando na carreira Vázquez, non chegou este, será saque de porta para Gigi. E ata o momento, pois, o Compostela está un pouco tratando de que ese seu rival leve a posesión do balón, eleve o control, pero esperando nese contraataque. Suso Moure quizáis busca rapidez de Changi e tamén de Gelucho. Deixa sair esa pelota Manuel. Saque de porta para Gigi cando se cumpre o minuto 10 deste primeiro tempo. En San Lázaro, Compostela B 0, Ponferradina 0. Salto Baleato, tocou Baleato no despexe Francis, saque de banda para o Compostela. E Coira para Manuel, Manuel con Simón.
Simón busca de nuevo a Manuel, agora é Pibe. Entra xa en campo da Ponferradina, o pase de Pibe. Moi forte. Chegou as posesións de David. Infano. Xogou con Vargas. Vargas para Laez. Vázquez. O pase para a carreira de Ministro, non vai chegar. Saque de porta para o porteiro da Sociedade Deportiva Compostela. Teñen a Baleato, xogador polo que se retrasou o comezo deste partido por ese corte que sofreu no dedo. Envía agora de Simón directamente. Vai para o gardameta da Ponferradina, David. Alaez. Con Ministro. Pase de Ministro a entrada de Vázquez dentro da área. Vázquez, o corte de Juan Cabrejo. Saque de esquina, será o primeiro do partido para Ponferradina. Primeiro córner favorable ao cadro leonés. Aí está a repetición como aguanta Juan Cabrejo ante a presencia de Vázquez. Hai 5 xogadores da Ponferradina preparados para un posible remate. Hai Serfano encargado de botar o balón desde Curruncho. Fano, a pelota volveu o xogador da Ponferradina, pero está levantando a bandeira o asistente de González Arbisur, indicando que se axudara da man Fano a recuperación dese balón, polo que a falta é favorable ao Compostela. Simón subindo a pelota. A conducción de Simón, o pasa agora en profundidade para que corra Changui. Presiona Changui sobre Íñigo. Fano para Lerga. Vive, xoga con Rico. Nova defensa do Compostela, Simón para Changui. Vai ser Changui e hai falta. Están protestando os xogadores da Ponferradina, pero o árbitro asturiano está indicando que non quere protestas. E aí estamos vendo a repetición de entrada de Vargas sobre Changui. Juan Cabrejo teu para Baleato. Baleato vai tratar de facer o centro. A pelota traspasar a liña de fondo. Saque de porta para o gardameta David. Xa con rapidez ese saque a Ponferradina. Vargas combinou en curto con Fano. Foi Soto. Agora a chegada de Alaez, pero hai xogo perigoso na entrada de Baleato. Controla Ministro. Estamos vendo a repetición da entrada anterior de Simón ante Peña e despois a falta de Baleato. Pase de Pibe, vai para Changui, non chega o xogador do Compostela e será saque de banda para o conxunto da Ponferradina cando se cumpre o minuto 15 do primeiro período. Marcador segue igual, empate a 0 do Multiusos de San Lázaro. Tocou aí Pibe. Saque de banda de novo para o cadro santiagués. Pibe para Changui. Changui recibiu a falta de Vargas. Está protestando Changui, está indicando que sea a segunda falta consecutiva
no darse ten en conta esta reiteración das faltas o árbitro, que lle estaba indicando o xogador do Compostela. Quería marchar Fano, non puido. O disparo sobre a meta de David. Foi de Coira. Son moi desequilibrados a ese balón. E de aí de que non fora un golpeo efectivo sobre a pelota. Ministro. Deixa Ministro en curto. O pelotazo agora que chega a defensa do Compostela. O control de Pibe. Rico. Rico toca atrás para Manuel. De novo Rico con Coira. Coira xoga con Manuel. Simón. O envío de Simón para Rico. Quere marchar Rico, non pode. Tapou ben aí Vargas. Está actuando o equipo de Suso Moure con 5-3-2. Mantendo atrás a Simón, Rubén e Manuel no centro de defensa. Nas bandas Coira e Juan Cabrejo. Mientras que a Ponferradina opta por un 4-4-2. Bastante máis claro no conxunto de Carrete. O pase que meteu aí Juan Cabrejo vai significar o primeiro córner favorable o equipo santiagués no partido. Xa botara un tamén a Ponferradina. Este o primeiro para o conxunto de Suso Moure. Está agora o técnico santiagués dando indicacións desde a banda para Rubén. El lanzamento desde o Curruncho vai no botar Changui. Changui buscou algún rematador, non atopou. Insiste Changui. Colga a pelota, o despexe da zaga da Ponferradina. Será saque de banda para o conxunto local. Vai facelo Juan Cabrejo. A Changui tamén a Baleato. Tou polo pase atrás. Juan Cabrejo agora tiña 4 contrarios e non atopou o pase a Changui, que era o que pretendía. Saque de banda vai para Gelucho. Aguanta o capitán do filial Compostelán. Aí está o pase agora de Rico, abrindo a banda dereita para Coira. Puido cortar ese balón Pibe. Rico xoga con Simón. O envío de Simón en profundidade para Changui. Tocou a defensa da Ponferradina. E Vargas. Íñigo. Soto. Íñigo, que xoga para Francis. Envío de Francis para que corra Peña. Trata de chegar Peña, non pode. A pelota traspasou a liña de fondo e saque de meta para o porteiro do Compostela, Bellilli. ...20 minutos e medio xa do primeiro tempo en San Lázaro. Compostela B 0, Ponferradina 0.
Manuel. Toda agora poucas ocasións de gol, tanto para un como para outro equipo. Moito control, que estes dous equipos saben da importancia do resultado hoxe. Compostela estaría moito máis tranquilo cunha victoria, pero de todos os xeitos quizás lle poda servir o empate. Depende un pouco tanto do que fagan no seu desplazamento a semana que ven a Ponferrada, como tamén dese último partido que ten no San Sebastián dos Reis no seu campo ante a Universidade de Oviedo. Tocou Coira, saque de banda para Ponferradina. Ponferradina, un equipo que xa ten costume de entrar na segunda división B, e por iso quere retornar a esa división nesta campaña. Despois dos resultados colleitados ante o Sebastián dos Reis, tanto Compostela B como Ponferradina sabían que non tiñan nas súas mans o ascenso, pero o resultado sorprendente desta mañá, insistimos, con esa victoria da Universidade de Oviedo por 3-0, variou por completo as opcións para estes dous equipos. Non foi bo o control de Vázquez, a pelota que se lle marchou. Será saque de porta para Gigi. Simón. Aguanta Simón. Envía a pelota en profundidade. Cortou a defensa da Ponferradina. Agora é Ministro. O pelotazo de Ministro. O corte entraba Baleato. Recupera Pibe. Tocou para Rico. Este xogou con Simón. Simón endeixa para Manuel. De novo Pibe. Agora sí que o Compostela quen leva o mando do partido. Toca Juan Cabrejo. Será saque de banda para Ponferradina. En todos os xeitos o encontro está sendo sobre todo de temor de outro equipo. Quizáis un gol variaría un pouco a decoración do choque, xa que cada dos equipos estaría obrigado a tratar de variar, sabedor de que a situación estaría pois moi ventasosa para o rival con vistas ao partido do próximo domingo. Tocou aí Gelucho, agora é Ministro. Tapa Juan Cabrejo, Pibe. Cortou Vargas en falta. Indica o árbitro González Arbisur que foi falta, sacou con rapidez o Compostela B. Pibe deixou atrás para Manuel. O pase de Manuel polo que corre Baleato ante Fano. Despexe de Fano e será saque de banda de novo para o conxunto santiagués. E Baleato. Envía o centro ás mans directamente do porteiro da Ponferradina. Ministro tocou atrás ese balón que agora recolle Peña. Peña deixou o pase en curto para Lerga. A entrada de Fano, están Peña e Vázquez dentro da área. O balón tivo que tocalo providencialmente Rubén para enviar a saque de banda para Ponferradina.
Ese contraataque levou perigo conxunto leonés. Pois había fora de xogo, claro. Non levantou a bandeira o asistente, pero había fora de xogo de dous xogadores da Ponferradina. Ministro con Vargas. O recorte de Vargas ante a presencia de Baleato. Recupera Baleato. Simón agora. O pelotazo para que corra Gelucho ante Soto. La presión que exerce o Compostela está sendo desde campo propio, sobre todo. Pero a partir de aí o rival. E agora pois indicou falta o árbitro por las protestas de Peña. Está dicindo Suso Moure que non chegara, a pesar de que a imaxe indica que sí, parece que sí que fixo o control co brazo Juan Cabrejo. E iso foi o que indicou o colexiado González Arbisur. E Juan Cabrejo directamente a pelota fora. Saque de banda para Ponferradina. Ministro. El pibe tocou Vargas. Saque de banda para o conxunto santiagués. Con rapidez ese balón para Baleato. Tocou Baleato. A pelota de novo para a liña defensiva da Ponferradina. E Francis. Cambiou de novo. No pase na banda para Fano. Envío de Fano. E agora hai falta de Vázquez sobre Juan Cabrejo. Estamos vendo a repetición da xogada. Estaban pedindo xogadores do Compostela que podía ser cartón por esa entrada, pero non amosou o colexiado. Simón. Iso para Manuel. Toque de Manuel a carreira de Baleato, presionando o gardameta David. A anticipación deste, chegou con vantaxe. Lerga para Fano. Simón. Vázquez. Chegada de Juan Cabrejo na recuperación e indica falta o árbitro. A desesperación de Juan Cabrejo, que non entende como sinalou falta o árbitro. Volve la repetición. Pues ahí está, falta que sinala o árbitro. Esa entrada de Juan Cabrejo. Vai ser Fano, semella que é o encargado deses lanzamentos a balón parado. E vai non facer de novo sobre a portería de Gigi. 4 xogadores na barreira do Compostela B. Están falando Fano e Francis. Directamente Fano, a pelota tocou na barreira e será córner. O segundo favorable a Sociedade Deportiva Ponferradina. Aí temos a repetición do balón que toca na barreira. Neste momento levamos xa media hora da primeira parte no multiusos de San Lázaro. Compostela B 0, Ponferradina 0. Xa que desde o currucho de novo Fano. Buscou o primeiro pao. Juan Cabrejo quen realiza o despexe, xaque de banda para o conxunto leonés.
Saque de Ministro para Vargas. Vargas tocó para Vázquez. Aguanta Vázquez. Envío de Vázquez. Cortó. Estaba susto no sitio para facelo. Coira. El saque de banda agora para o conxunto santiagués. Vai no con rapidez Coira. Manuel. Vamos a ver la repetición. La entrada de Vázquez, como marchó ben en esa xogada. Pibe. Vai se Pibe, deixa para Coira. Peña. Corta de nuevo Pibe. Manuel. Toca Manuel para Rubén. Llegó Baleato. De nuevo Pibe. Presiona ahí Gelucho. La pelota que deixa sair. Manuel se saque de banda para Compostela. Ahí está balón Simón. Apoyo en Coira. Centro de Coira para Gelucho. La llegada de nuevo de Baleato. O centro e será córner. Segundo saque de esquina para o Compostela B no partido. 2 por bando ata o momento votados no que levamos disputado o encontro. Vai para o saque desde o curruncho Juan Cabrejo. Esta vez desde a banda dereita. Hai 5 xogadores para un posible remate. Está Simón, está Rico, tamén Changui, Gelucho. Peiteou a pelota nesa entrada o xogador do Compostela. Foi Rico quen chegou a peitear o balón, pero estamos vendo a repetición. Non pudo empurralo hacia o fondo da portería rival. Peña. Recibe a presión Peña. Trata de recuperarlo Compostela B. O balón vai para Vázquez. Estaba Vázquez en fora de xogo. Levantou a bandeira o asistente de González Arbisur. Pasamos la repetición. Ahí está a posición de fora de xogo. Claramente. Foi o que sinalou o asistente. Coira. Mete Coira para Gelucho. Gelucho quiere marchar de Soto. Aguanta Gelucho. O recorte do capitán do Compostela B. E a falta agora de Gelucho. Vai haber cartón para Gelucho por esa entrada. Primeiro cartón do partido. Este amarelo para Gelucho. Ahí estamos viendo a repetición. Por esa entrada sobre Fano. O primeiro cartón de encontro este para Gelucho. Son 35 minutos desta primeira parte en San Lázaro. Aí temos o banco do Compostela. O conxunto santiagués que está empatando a 0 ante a Sociedade Deportiva Ponferradina. Aí temos a Carrete fumando. O técnico da Ponferradina sancionado hoxe, vivindo con nervios e con desesperación o encontro desde fora do seu banco. E dando as indicacións para o segundo técnico, para Jesús Tartilán. Teu Ministro para Peña. Chega Rubén tapando
ese balón. Conseguiu que a pelota traspasara a línea de fondo e así provocar o saque de porta para su equipo. Emanuel. Esa para Coira. Coira devolve a Manuel. Simón. Está pidiendo a pelota Juan Cabrejo, pero optou polo pase en curto. Ahí está Juan Cabrejo loitando. Falta de Ministro. Una falta que estamos vendo repetida. Esa acción pola entrada do defensa da Ponferradina. Balón que chega agora a zaga do Compostela. Tocou Simón para Gigi. O guardameta do filial Compostela. Cortou Francis. Salta agora Pibe con Peña. Chega Simón. Juan Cabrejo. Vargas, quen recupera para Ponferradina. Vargas. Xoga agora Francis con Íñigo. Envío de Íñigo. Para Fano, centro. La cabeza de Peña. Vázquez. Aguanta Vázquez, deis atrás para Ministro. De nuevo Vargas. Tapou ben esa recuperación Pibe. Deu para a carreira de Changui. E no despexe Íñigo. Ante o perigo que sempre pode levar Changui. Que normalmente, aí temos a xogada de Vargas anterior. A súa caída ante Pibe. Digamos que Changui pode estar normalmente moitos minutos sen aparecer, pero de facelo sempre vai levar perigo. Aí está Changui. O pase de Changui. Atrás non atopou ningún compañeiro. Entregou o contrario. Ese Fano. Fano con Lerga. Devolve Lerga para Fano. O pase de Fano vai para Vázquez. Llegará con metros de vantaxe Juan Cabrejo. Cortou Vargas. Tocou Ministro. Pelota para Changui. Changui falla a parede. Aí con Rico. Vaise Changui. O disparo de Changui. E o balón que tivo que tocar David, porque aí estaba o gol. Xa dicíamos, o de non aparecer, pero de facelo sempre será para levar perigo. Ese o disparo de Changui, o mellor desta primeira parte. Ese lanzamento que tocou David enviou a córner, o terceiro favorable ao Compostela. A mellor oportunidade no minuto 39 da primeira parte, ese disparo de Changui sobre a meta de David. Vai ser Juan Cabrejo o encargado deste terceiro lanzamento de Socoruncho. Tocou Changui, a ocasión que tivo aí para marcar foi Rico, quen estragou esa excelente oportunidade. Pesamos la repetición. O salto entre Changui e Íñigo. Rico que tiña pois unha posición inmellorable. Enviou a pelota fora. 40 minutos da primeira parte. O partido que se animou nestas dúas xogadas consecutivas sobre a meta do Ponferradina. Saque de banda vai no facer Juan Cabrejo. Rubén. O pelotazo de Rubén. Salta Changui. Rico. Peisa para Juan Cabrejo. Tocou aí Gelucho. Presionaba Baleato. Será saque de banda de novo para o Compostela B. Volvendo a repetición da xogada anterior e como estraga esa ocasión Rico.
na que pudo adiantar o seu equipo no marcador. Changui. Vaise Changui, deixa para Juan Cabrejo, centro deste, o primeiro pau, a entrada de David, e aí está o porteiro, conseguiu anticiparse nese balón. Peña. Estamos vendo a repetición da xogada. Estaba Baleato e David en dous tempos quen se fai coa pelota. Entrega agora Francis para David, de novo xoga con Íñigo. Ministro. Estes últimos compases de partido pues foron o mellor, sobre todo do Compostela B, que está agora un pouco perdendo o respeto ao seu rival. Manuel. Manuel meteu ese balón na banda. O centro vai para Changui, non pudo facer o control. Vargas tocou para Peña. Peña, Vargas. De novo Peña con Ministro. Vázquez. Estaban fora de xogo, pero ademais o seu pase marchou moi forte. Indica o árbitro saque de porta. Concedeu fora de xogo, senón que aplicou a lei de avantarse e indicou saque de meta. E Coira para Baleato. Chega Manuel. Saque de banda de novo para o conxunto santiagués. Sería interesante, sen dúbida, chegar ao descanso cun gol para Compostela B. Están buscando nestes últimos minutos os xogadores de Suso Moure. Manuel para Baleato. Baleato con Coira. Coira colga o balón na frontal de área. Ali está Gelucho. Gelucho que fai ben aí. Gelucho, disparo. Marchou ben dos seus contrarios, pero despois o disparo do capitán do Compostela, estamos vendo na repetición como non puido asustalo ben sobre a portería de David. Control, marcha ben e despois o disparo de Gelucho. Francis. Presiona agora Changui. O balón que non deixa sair Gigi. Último minuto desta primeira parte no multiusos de San Lázaro. Compostela B 0, Sociedade Deportiva Ponferradina 0. O saque de banda de novo para o conxunto santiagués. Quedou mancado agora Coira. Despois desa entrada de Fano. Parece que Coira pode continuar. Fixo saque de banda Simón. Simón para Manuel. Manuel con Pibe. Pibe tocou para Changui. Changui esvarou aí, aínda que o balón segue en poder do Compostela B. A pelota dentro da área, presiona Gelucho. Ministro. O pelotazo de Ministro. Vai de novo para o Compostela B. Simón. Olga pelota Simón, a chegada Changui. Changui aguanta o balón. Desde atrás chegou para o corte Vargas. Estamos no tempo engadido desta primeira parte. Vamos ver canto suma o colexiado González Arbisur. Pibe. Pibe para Changui.
pase de Changui, tocó ahí Baleato. Juan Cabrejo insiste na súa entrada ao centro, cortou a defensa da Ponferradina, agora chegaba Rubén. Final da primeira parte, susto nun balón que levaba o Compostela, indica o árbitro o final destes primeiros 45 minutos no multiusos de San Lázaro. Marcador: Sociedade Deportiva Compostela B 0, Sociedade Deportiva Ponferradina 0. Igualdade, por tanto, despois dos primeiros 45 minutos. Regresamos para o inicio da segunda parte desde San Lázaro. Saúdos de novo desde o multiusos de San Lázaro en Santiago. Estamos despois dos primeiros 45 minutos. Uns primeiros 45 minutos nos que o cadro santiagués tivo as mellores oportunidades, a pesar de que non foron moitas, sobre todo neses 5 ou 6 minutos finais de partido, nos que chegaron as ocasións para o conxunto de Suso Moure, tanto nas botas de Changui como nas de Gelucho, a máis dunha oportunidade clarísima para Rico para facer o primeiro gol deste partido. Un partido que ten estas estatísticas no que levamos disputado. Compostela B lazou en 3 veces a portería, unha Ponferradina. Houbo 3 corners para o conxunto santiagués por 2 da Ponferradina. Cometeu 5 faltas nesa primeira parte o conxunto santiagués por 6 do equipo leonés. Non houbo ningún fora de xogo. E en canto a cartóns, houbo un para o Compostela B, foi para Gelucho, ningún para Ponferradina, e non houbo cartóns vermellos na primeira metade deste partido. Un encontro que comezou con retraso por mor dun corte nun dedo do xogador do Compostela B, Baleato. Tivo que ser atendido minutos antes de empezar o partido, incluso recibir algúns puntos de sotura antes de saltar ao campo, e dai que o encontro xa comezara con retraso con respecto ao horario previsto, que era 7:30 da tarde. Lembremos que esta mañá San Sebastián dos Reis, o outro equipo que estaba empatado a puntos tanto co Compostela como con Ponferradina, con 7 puntos estaban os 3 equipos. O San Sebastián dos Reis perdeu co Universidade de Oviedo por 3-0. E de aí que hoxe este partido cobre unha importancia especial, xa que agora mesmo tanto Ponferradina como Compostela dependen de si mesmos. Gañando Compostela hoxe, só necesitaría un empate a próxima semana en Ponferrada para conseguir o ascenso á Segunda División B. Un empate entre estes dous equipos pois deixaría todo pendente do que suceda a semana que ven tamén en Ponferrada, pero a igualdade de puntos, é dicir, se o conxunto, por exemplo, do Compostela gaña hoxe e a Ponferradina gaña a semana que ven, e fai o propio tamén o San Sebastián dos Reis no seu campo ante a Universidade de Oviedo, igualarían os 3 equipos de novo a 10 puntos. A igualdade de puntos é o San Sebastián dos Reis o que consegue o ascenso, porque ten mellor golaveras particular na suma dos puntos entre os 3 equipos que hoxe, por exemplo, estaban igualados na clasificación. Pode pasar de todo aínda neste grupo. Teñen opcións 3 equipos, o que está descartado é a Universidade de Oviedo, pero saben que a pesar de estar descartado, deu toda unha sorpresa e esta mañá conseguía esa victoria por 3-0 ante o conxunto do San Sebastián dos Reis. O público que hoxe está presente en San Lázaro estaba, sobre todo no principio do partido, deixándose notar a presencia dos seareiros da Ponferradina, que se desplazaron en máis dun centenar ata capital galega, e que estiveron arroupando o seu equipo neste desplazamento, en ese intento aínda para o conxunto de Carrete de conseguir un posible ascenso de categoría.
un carrete, por cierto, adestrador da Ponferradina, que está presenciando o partido pois desde fora, xa que está sancionado, e ten no banco o seu segundo técnico, a Jesús Tartilán, que é o que está recibindo normalmente a transmisión das ordes pois poucos metros detrás do banco da Ponferradina, é onde está colocado durante o partido carrete. Quizás agora o técnico da Ponferradina este falando desa situación dos minutos finais do partido na primeira parte, nos que o seu equipo perdeu bastante o control e nos que ofreceu a mellor imaxe ao Compostela B, xa pasando quizás dese respeto inicial que tiñan os dous equipos e ofrecendo pois unha imaxe positiva que confiemos poida manter nesta segunda parte, xa que unha victoria, sexa polo todo que sexa, daría moitas opcións ao Compostela B de conseguir o ascenso a segunda división B. Aí está a saída da Ponferradina ao terreo de xogo, de novo público de Ponferrada que se fai notar no multiusos de San Lázaro. Vamos ver porque por o momento no conxunto de Carrete semella que non hai trocos para o inicio desta segunda parte. Dicir que serán os mesmos 11 xogadores cos que comezara o partido o equipo leonés. Non salta aínda o conxunto santiagués ao campo. Agora sí que o fai o equipo de Suso Moure. E polo que vemos tamén van ser os mesmos protagonistas da primeira parte. Non hai trocos, por tanto, en ningún dos dous bandos para esta segunda metade. E aí está saltando tamén o trío arbitral, o asturiano González Arbisur como colexiado principal. Está suado por Rivero Pérez e Gutiérrez Cuesta. Vai ser o Compostela B que empoña o balón en xogo nesta segunda metade. E veremos se o cadro de Suso Moure pode conseguir ese triunfo que lle daría moitísimas opcións para obter o ascenso de categoría. En este momento comeza a segunda parte en San Lázaro. Compostela B, Ponferradina buscando un triunfo para sumar moitas máis opcións nesta fase de ascenso a segunda división B. Pelota vai para Fano. Fano eso para Íñigo. Saque de banda para Ponferradina. O balón que recupera o Compostela B. Tocou Changui para Baleato. Cortou aí Fano. Apoyo en Vargas. Recupera Rico.
Pibe buscou a Changi, tocou Baleato, de novo Pibe, pase de Pibe para Changi, vai se ben Changi, aí hai falta, pero o árbitro non a subía. É a desesperación de Changi. Ahora presiona Coira, pelota para Fano. Llega desde atrás Coira e indica falta González Arrizur. Primeros compases de esta segunda parte en San Lázaro. Vamos ver cómo responde el conjunto santiagués. Vai continuar ou non con esa liña que exhibiu nos últimos minutos da primeira metade. E Vargas. Íñigo, sempre Íñigo, Francis e Soto están actuando aí no centro de defensa, sobre todo Soto, que non deixa marcarse de Gelucho. E logo, pois, Fano, na banda esquerda, actúa como lateral, pero con bastante liberdade. Polo que realmente, en la que traballa defensivamente, ten liberdade incluso para optar en algunhas ocasións nas súas incorporacións ao ataque, moita menos que Ministro na banda dereita. E Ministro, que deu ese pelotazo, saiu pola liña de banda e saque para o Compostela B. Enrico para Manuel con Simón. Envío de Simón, cortou de novo a Ponferradina, pero recupera rápidamente o Compostela B. Vázquez entra en campo santiagués, agora tocou atrás, pelota que recupera Pibe para Juan Cabrejo, este con Changi. Vaise Changi, deixa para Juan Cabrejo, centro desde a pelota que se pasea por diante da portería de David. O centro de Coira, tocou Changi, o balón ás mans de novo de David, que atrapou con seguridade esa pelota. Rematou moi forzado aí Changi. Íñigo con Ministro, devuelve para Íñigo. Fano, con cambio de Fano, vai as posesións de Gigi. Están todos os suplentes do Compostela facendo exercicios de quecemento. Corre Baleato presionando por ese balón. Tapou ben aí Francis, se deixou a pelota saíra pola liña de fondo. Estamos vendo a repetición da xogada, como deixa que ese balón saia. 5 minutos cumpridos desta segunda parte en San Lázaro. O marcador: Compostela B 0, Ponferradina 0. A pelota en Gelucho, saque de banda para o conxunto da Ponferradina, que vai facer a súa primeira substitución aos 5 minutos desta segunda metade. Vai entrar no campo Roberto, non, é Javi de Campo, sustituindo a Peña. Javi de Campo por Peña, é a sustitución que realiza Carrete neste minuto xa 6 da segunda parte, primeiro troco do partido.
Ahí para hacer los saques de banda Fano. Para Javi de Campo, que acaba de entrar, no Céspedes, pero primera entrada sobre el balón, primera falta que comete el jugador de la Ponferradina. Simón con Juan Cabrejo. Balón que recibe Changui. Changui quiere marchar de Francis. O centro de Changui. Cortó Íñigo. Presiona ahí Baleato. Javi de Campo tenga ante sí a Rubén. Tocó Juan Cabrejo, saque de banda para Ponferradina. De nuevo Juan Cabrejo, recupera para Compostela B. Rico. Meteo para Gelucho. Saca Lerga ahora para que corra Javi de Campo con Rubén. Rubén deixa para Simón. O despexe de Simón. Non saíu a pelota. Quien lo evitou foi Ministro. Deixa en curto para Vázquez. De novo Ministro colga o balón agora ás mans directamente de Gigi. Pibe. Buscou na banda esquerda Juan Cabrejo. O cambio de Juan Cabrejo. Tocou Soto. Ese balón sairá por la línea de banda. Saque de banda para o Compostela B. Vai no facer Coira. Está chamando a Coira a Gelucho para que lle apoye. O balón que chega a Gelucho. A caída deste. Pedían penalti sobre do Compostela. Está diciendo. Ahí estaba claro. Guamán, Codedo. González Arbisur que se levante. Que non foi nada. Esa entrada de Soto sobre Gelucho, a xogada polémica. A caída do xogador capitán do Compostela B. Baleato. O despexe de Fano. Saque de banda de novo para o conxunto santiagués. El árbitro que entreguen ese balón a Coira para que paga o saque. Coira. O apoyo en Pibe. Cortó a Ponferradina. Saída no contraataque. Va a haber cartón para Simón por esa entrada sobre Javi de Campo. Segundo cartón do partido. Primeiro fora para Gelucho. Este segundo tamén para un xogador do Compostela B. Para Simón. Pasamos a repetición da xogada. Cando chega Simón ten que facer a falta para evitar unha xogada que podía levar moito perigo. Son 10 minutos da segunda metade. En San Lázaro continúa o marcador de empate a 0. Aí está Lerga, cortou Juan Cabrejo. Juan Cabrejo mete para Changui. Changui que se quere marchar, non pode facelo pola entrada de Francis. De novo Changui. E o despexe acaba con falta favorable a Ponferradina. As protestas de Changui en esa acción. Pasamos la repetición da xogada. Chega Changui e despois acaba sinalando a falta de Changui o árbitro. Fano. Aguanta a entrada de Rico, pero despois entrega ao centro. Vais agora Juan Cabrejo, quere meter para Changui, non o conseguiu. Presiona Gelucho sobre Íñigo. Tamén o falla agora Changui. Teu Simón, Gelucho.
Había falta ahí Rico, non asinalou o árbitro. Pase de Vargas, vai para Javi de Campo. O centro de Javi de Campo, esbarou aí o gol da Ponferradina. Marcou Vázquez. Esbarou na xogada Gigi. É xogada desgraciada para o conxunto santiagués. E no minuto 11 da segunda parte, a Ponferradina que se pon por diante no marcador 0-1. Estamos vendo a repetición. O centro de Javi de Campo, esparou Gigi. E aí, cando non pode chegar a esa pelota, e Vázquez cómodamente aproveita o traspés do porteiro local. Pois Vázquez que coloca por diante a Ponferradina. E son xa 13 minutos deste segundo período. E agora terá que racionar o conxunto de Suso Moure. É mágoa porque prácticamente non fixera nada en todo o partido a Ponferradina. En unha xogada desgraciada aproveitaron para marcar. Terceiro cartón que amosa o árbitro González Arbisur, que non está tendo problemas para amosar cartóns para os xogadores locais, xa que polo ambiente hoxe dá a impresión de que o Compostela veo que está xogando fora da casa. E se non escoiten o ambiente que se está vivindo en San Lázaro tras o gol da Ponferradina. Terceiro cartón, este para Coira, os tres para os xogadores do Compostela B. Tocou agora Laez, detivo Gigi. Juan Cabrejo. Despese de Francis, Rubén, tocó para Rico, Manuel, Gelucho, trata de marchar Gelucho de Soto, cortó Soto, saca de banda para o Compostela B. Saque de banda, buscou a Gelucho, agora hai falta, el cartón amarelo para Soto por esa entrada sobre Gelucho. Primeiro cartón para un xogador da Ponferradina, cuarto do partido que amosa o colexiado asturiano González Arbisur. Ahí está, desesperación de Suso Moure, a Faciana. Realmente de tristura, posto que non chegara prácticamente ninguna ocasión a Ponferradina en a primeira que o fixo, máis ben case polo erro no traspés do gardameta que por outra cousa chegou o gol do cadro leonés. Agora falta que sacou o Compostela B, que despexou a defensa da Ponferradina. Balón colgado sobre a frontal da área, tocou Pibe, pelota que trata de chegar Juan Cabrejo. O apoio en Coira, que volve para Juan Cabrejo, e aí o erro porque estaba en fora de xogo, e tiña que devolver ese balón con tanta rapidez Coira, porque Juan Cabrejo, que estaba descolocado a súa banda nese momento, ademais estaba fora do seu sitio, en posición de fora de xogo, como estaba en la casa. Agora o público de Ponferrada que está animando de forma continuada aos seus xogadores despois dese gol que lle colocou en vantaxe no marcador.
Saque de banda que fai Coira para Gelucho. Falta sobre Gelucho. Vayan a votar. Juan Cabrejo está pidiendo a distancia. Colgó balón a saída de David. Pelota a que llegaba Gelucho. Saque de banda de nuevo para Compostela B. Quedó un xogador do a Ponferradina tendido. Tamén o porteiro David. E Alaez. Os dos xogadores que quedaron mancados nesa xogada anterior. Aí estamos vendo a xogada entre Alaez e o porteiro David. Repetición o golpe que recibe pois do seu propio compañeiro, tanto Alaez como David. Alaez ten que deixar o campo momentáneamente. O saque de banda que realiza xa o Compostela B. Balón para Pibe. Juan Cabrejo ante Ministro. Saque de banda agora para Ponferradina. Está pedindo de novo su ingreso no campo Alaez, que retorna ao terreo de xogo. Estamos vendo a xogada. O desplazamento posterior de Ministro sobre Juan Cabrejo, ante o que non dixo nada o árbitro. Aí está Pibe para Chanqui. Cortou Ministro. Saque de banda de novo para o conxunto santiagués. E parece que vai mover o banco Suso Moure, quen pode dar entrada a Fuentes nos próximos minutos. Sería a primeira sustitución do equipo santiagués. Aí está Fuentes, preparado para saltar o campo. Lanzamento de falta agora que vai botar Chanqui. Dentro da área está Pibe, está Rico, Gelucho, Baleato e Simón. E será córner favorable ao Compostela, o primeiro desta segunda parte, cuarto do partido para o conxunto santiagués. Estamos vendo como estaba sendo agarrado Rico por Ministro. O córner quen o bota é Chanqui. A pelota queda aí morta. Balón que chega frontal da área e Rubén enviou o balón á bancada. De novo un xogador da Ponferradina que terá que ser atendido. E o que están pedindo agora os xogadores de Compostela é que están perdendo moito tempo por parte do cadro da Ponferradina, e iso veremos se o ten en conta ou non o árbitro González Arbisur. Aí está o troco, vaise Baleato, entra Fuentes no minuto 20, xa 21 desta segunda parte. Primeiro troco do equipo de Suso Moure. E continúa o marcador: Compostela B 0, Ponferradina 1. O gol marcado por Vázquez aos 11 minutos desta segunda metade. Tuvo que entrar no campo a Padiola para que se retire o xogador da Ponferradina.
decís que momentáneamente deis o campo. Efano trata de recuperar ahí Gelucho, no lo conseguiu. Presiona Changi. Saque de David. Tocó Pibe para Changi. Changi. E o balón no que Changi a piques estivo de sorprender a David. Lo llevo adiantado David desde ahí Changi. Ya se anota un fermosísimo gol. En esa ocasión para o Compostela B. Tocó agora Íñigo. Saque de banda que vai facer Juan Cabrejo. El Pibe buscou a Gelucho, Rico, deixa para Coira. O recorte de Coira. Tocó para Pibe busca atrás a Rubén. Juan Cabrejo con Fuentes. Fuentes aguantando esa entrada y será córner. Quinto saque de esquina favorable a Compostela. Estamos vendo de nova xogada de Changi. Se ha conseguido un xeito semellante un gol nesta fase de ascenso. Ahora o córner moi pechado. Tono de novo tamén Changi, pero as mans de David. Ahí está o pase de Pibe. Ministro que realiza o despexe. Vaise Fuentes, hay falta sobre Fuentes. Debe llegar como puede ahí Rubén ante Javi de Campo. Y Gigi, quien toca en curto para Simón. Pibe quiso hacerlo, control Rico, no lo consiguió. Saque de banda para Sociedad Deportiva Ponferradina. Cuando se cumple el minuto 25 de esta segunda parte. Compostela B 0, Ponferradina 1. Gol marcado por Vázquez. Un traspés do guardameta do Compostela B, Gigi. Alaez. Cortó Manuel. Ahí hay falta sobre Coira, que señaló o árbitro asturiano González Arbisur. Coira. Entrada de Manuel. Ahí está Manuel para Simón. Pibe, o envío de Pibe para que corra Fuentes. Aguanta Fuentes. Deisa para Changi. Changi con Rico. Rico tocó para Gelucho. Gelucho con Coira. O centro de Coira dentro de área. As mans de David. Está preparado una segunda sustitución no equipo santiagués. Entrará Santi. Por que ten preparado co que está falando agora mesmo Suso Moure. Corta Simón. Mete para Rico. Llega Rico. La pelota que recupera o Compostela B. Juan Cabrejo con Pibe.
Pibe entregó a Changi, a Paredes, Changi con Rico, Changi dentro de área. Balón que vais a Copeito Pibe. La pelota, Saiu por la línea de fondo, saque de Porta. Que para David. Ahí está. Santi. Va a sustituir a Simón. Va a tener que arriscarlo Compostela. Sustituir a su línea 5-3-2, agora pasará 4-4-2 con esta entrada de Santi, que ocupará praza na banda dereita, pero no centro do campo. Menos recorrido, por tanto, para Coira. E deixa no centro da zaga a Manuel e a Rubén. Llega Juan Cabrejo, pero envió o balón por la línea de banda, saque de banda para o conxunto da Sociedade Deportiva Ponferradina. E vamos ver se chega esa reacción do cadro santiagués. E a todo momento, por lo menos, ni tan siquiera en oportunidad está chegando a reacción do equipo de Suso Moure. Fuentes. Perdeu aí ese balón. Ahora había posición de fuera de xogo de Javi de Campo. Coira. Coira deixou un novo apoio. Tapou Soto. Saque de banda para o Compostela B. Coira con Pibe. Un cambio de orientación de Pibe, buscando la banda izquierda a Juan Cabrejo. Juan Cabrejo quiso meter para Pibe, entró Lerga. Saque de banda para Compostela B. Está preparada también una segunda sustitución na Ponferradina. Entrará Ramón. Ahí está el centro de Juan Cabrejo. Vázquez para Vargas. Deja salir esa pelota Fuentes, que saca con rapidez o Compostela B. Changi deja para Pibe. Pío de Pibe para entrada por la banda derecha de Coira. Entra Coira. Quiere aguantar para o centro, pero non puido facelo, será saque de Porta. Cando chegamos a media hora cumprida desta segunda parte, co marcador Compostela B 0, Ponferradina 1, o gol marcado por Vázquez, e segunda sustitución na Ponferradina. Vaise retirar do campo Soto. Sustituido por Ramón. Ocupa Ramón o lateral dereito. E queda agora na marcase de Changi Ministro. Vaise Javi de Campo. Quere facelo de Fuentes. Aguanta entrada de Fuentes. Saque de banda para Ponferradina. Estamos no último cuarto de hora de partido. Queremos ver cómo responde o conxunto santiagués nestes minutos finais, porque incluso un gol seguiría dando todas as opcións para o partido do próximo domingo en Ponferrada. Pero xa con este marcador dependería non só dunha victoria en Ponferrada, algo xa complicado, senón que ademais tería que esperar
Ahí está el lanzamiento, ahora parada de Gigi. Efectivo Ben, porque ahí pudo llegar al segundo tanto da Ponferradina. Digamos que además de esa situación de tener que ganar en Ponferrada, tenía que esperar que o San Sebastián dos Reis pinchara no seu campo, empatara polo menos ante a Universidade de Oviedo. Universidade de Oviedo que non se xoga nada xa nesta fase de ascenso, a pesar de que hoxe derrotou por 3-0 o San Sebastián dos Reis. Javi de Campo. Aguanta entrada de Manuel, recuperó Compostela B, Santi, toca para Rico. Entrada por detrás de Fano. Y ahora sí, vaya a haber cartón. Pero vamos ao cartón a Laez. Entrada de Fano. En donde a Laez. Tercera sustitución, no Compostela B. Entró no campo Jorge Martínez a sustitución de Rico. Ahí está, Jorge Martínez, que acaba de entrar no terreo de xogo. Será córner favorable ao Compostela, o sexto para o conxunto santiagués. Ya decimos que conseguindo un empate o Compostela B seguiría dependiendo de sí mismo, es decir, tenía que vencer en Ponferrada, pero necesita marcar porque senón, mientras siquiera una victoria en Ponferrada serviría para ascender, tenía que además de ganar, esperar a ese marcador de Sebastián dos Reis no seu campo ante a Universidade de Oviedo. Javi de Campo agora fora de xogo, levantou a bandeira o asistente de González Arbisur. Aí estamos vendo a repetición, existía o fora de xogo do dianteiro da Ponferradina. Vázquez. Poca pelota, pero corta. Juan Cabrejo. Saque de banda de nuevo para Ponferradina. Manuel. 35 minutos, la segunda metade. 0-1, a victoria para Ponferradina en San Lázaro. E o Compostela ve buscando nestes minutos finais ese gol do empate que lle permite seguir dependiendo de sí mismo para tratar de conseguir o ascenso de categoría. O centro de Coira. O pase que trató de facer nesa acción Pibe. Va a sacar de nuevo Coira. Coira para Jorge Martínez. Este quien entra dentro del área. Juan Cabrejo, disparo desde ahí. Muy difícil. La pelota marchó Lonce. La meta de David. Siguen escoitando ambiente que están viviendo Seareiros da Ponferradina, que están celebrando a victoria do seu equipo. Sería un paso importantísimo para eles
Saca Ponferradina con este marcador, empatando no seu campo ante Compostela B. Matemáticamente conseguiría o ascenso de categoría. Solo necesitaría un punto más para conseguir ese ascenso. Quiere recuperar Changi, no lo consigue. O balón va para Coira. Cambio de Coira buscando a Juan Cabrejo. Este tocó para Fuentes. O centro de Juan Cabrejo. Cortó Francis. E o despexe da Ponferradina. O balón foi fora. Saque de banda de novo para o conxunto santiagués. Javi de campo. Aguanta Rubén. O pase de Rubén va para Gelucho. Cortó Íñigo. Ramón. Deis ahí a pelota Rubén para Pibe. Busca Pibe a Santi. Santi trató de hacer o pase. Cortó de nuevo a Ponferradina. Lerga con Vargas. Vargas de nuevo para Lerga. Deis atrás. Envío de Vargas para carrera de Fano. Con Coira. Tocó Coira e será córner. O primeiro desta segunda parte para Ponferradina. Terceiro do partido para o conxunto leonés. Vai botar o saque desde o Curruncho Fano. Tocou a pelota de novo en Coira. E será cuarto córner favorable a Ponferradina. Ahí no va a estar de nuevo Fano. Alaez. La pelota muy desviada. El 11 da meta de Gigi. Agora Ponferradina o que está esperando e desexando é que vayan pasando os minutos, que se vaya esgotando o tempo, e incluso por iso vai facer un terceiro troco Carrete. Chamou o seu segundo técnico Jesús Tartilán. A terceira asunción que pensa realizar quizás nos próximos minutos. O balón vai para Manuel. Manuel envía esa pelota frontal da área. Changi non pode recoller Changi. O despexe de Fano e Pibe para Juan Cabrejo. Fuentes. Hubo falta sobre Fuentes. Está preparado para entrar no campo Lalo. Será a terceira sustitución da Ponferradina. Agora lle dá a entrada ao árbitro. E vai ser Vargas. O xogador sustituído por Lalo. Vargas que se vai con moita calma. Tres algunha. No minuto 41 a terceira sustitución da Ponferradina. A falta que bota Changi. Balón que vai para Coira. Luego Coira, está Gelucho. A saída de David, hubo falta de Jorge Martínez sobre David. Se va ahí
arrancando segundos. Está haciendo todo un espectáculo ahora. A entrada de Carrete. As súas indicacións. Cada vez está máis preto do banco da Ponferradina. Pibe, toca para Coira. Hai 4 xogadores do Compostela ben a frontal. Non chega Jorge Martínez. Será saque de porta. Agora non teñen aí, senón agora entrando aí Carrete, pero es que estaba pois prácticamente xa case no seu banco, onde non pode estar por estar sancionado hoxe. Pero está vivindo con moitísimos nervios estes minutos finais de partido. A entrada agora na recuperación de balón de Coira, pero indica o árbitro que saque de banda para Ponferradina. Que vai deixar Lalo para que sexa Fano. Aí está o palco presidencial con José María Canedo, presidente da Sociedade Deportiva Compostela. Recuperou Lalo, Javi de Campo. Pedían a falta desde o banco da Ponferradina. Cortou Lerga, ese Manuel. Manuel deixa para Juan Cabrejo. O pase de Juan Cabrejo ia para Gelucho. De novo Manuel. Mete a pelota Manuel. Corta de novo a defensa da Ponferradina. Laez, o capitán da Ponferradina, xogou aí Javi de Campo. Mete para a entrada de Lalo. Chega Lalo. Ten que facer a xogada persoal porque non ten aínda apoio. Agora está Javi de Campo dentro da área. Vai perder tempo aí no Curruncho. Saque de banda que realiza o conxunto santiagués. Jorge Martínez. Tocou ese balón para Fuentes. Juan Cabrejo con Changui. Estamos no último minuto do partido. No multiusos de San Lázaro. Compostela B0, Ponferradina 1. Fuentes, deixa para Changui. Aí pode chegar a ocasión para o Compostela. Aí está o centro, cortou de novo Francis. E agora o árbitro indica falta favorable a Ponferradina. Está cumprido o tempo regulamentado. Imos ver canto vai engadir González Arbisur, o colexiado asturiano. O tempo de partido. El pase para Gelucho. Gelucho xogou aí con Santi. Recuperou a Ponferradina. Íñigo busca apoyo en Lalo. Llega desde atrás no corte Rubén. Trota aí fora, saque de banda para Ponferradina, que perde todo o tempo. Mentres que González Arbisur está pedindo o banco. Se calme o banco da Ponferradina. E que colla presa Fano para facer o saque de banda. Saque de Fano. Deixou sair la pelota por la línea de fondo. Saque de porta para o guardameta do Compostela. De novo Juan Cabrejo. Pode ser esta última ocasión para o conxunto santiagués. Pibe busca o pase na banda para Fuentes. Manuel con Juan Cabrejo.
O centro deste, tocou Gelucho, balón morto, aí tivo ocasión Santi. Estragou no seu disparo, que pudo ser a última oportunidade para o Compostela B. Já pasan 2 minutos, 2:45, estamos no 47 desta segunda parte. Mais o balón Pibe. Tocou para Javi de Campo. Este con Fuentes, Jorge Martínez. A fuxida o xogador do Compostela B, cortou Íñigo. Saca con rapidez Juan Cabrejo. Deixa para Jorge Martínez. Non realiza o centro, aguanta demasiado, está esperando. Entrega agora o pase. O balón para Fuentes, o disparo deste fora. E agora sí, o árbitro sinala o final do partido. A victoria para Ponferradina co gol de Vázquez no minuto 11 da segunda metade. No Multiuso de San Lázaro, Compostela B 0, Sociedade Deportiva Ponferradina 1. Desde Santiago, isto foi todo por hoxe. Saúdos e boas tardes.